Mosquera ten claro que non hai volta atrás no plan Revitaliza na provincia. O vicepresidente anunciou que a Xunta de Goberno aprobará a adxudicación de 400 novos centros de compostaxe comunitario e 1.500 composteiros individuais. Unha gran cantidad de concellos que tiñan xa repartidos composteiros individuais, xestionados non co óptimo que nos consideramos, pero bueno, estaban repartidos, o sea que ese traballo estaba en parte feito e o que non estaba era o comunitario, que foi o que nos dedicamos até agora. Agora, visto que o comunitario xa está funcionando, non, estendido e demais, pois enganchamos tamén cos individuais. Volvemos a retomar os individuais, que tamén se repartirán entre os concellos, pero xa, repito, unha clave, uns dotacións moi diferentes ou moito millores que as que se estuvo facendo non por parte da Diputación, senón por parte dos concellos ou do Sogama. Ademais, Mosquera tamén informou nesta rolda de prensa que a Deputación subvencionará os concellos adheridos a Plan Revitaliza para que no seu período 2018-2020 contraten a un total de 40 mestras e mestres composteiros nos seus planteis municipais para a xestión dos residuos orgánicos. Entonces, en como se concreta isto? Pois a Diputación fai a selección do persoal, os concellos solicitan persoal, poden solicitar en función da poboación, o sea, os de menos de 5.000 poden solicitar un, dos que están adheridos, dos concellos que están adheridos. Pode solicitar un, entre 5 e 10.000 pode solicitar dous, entre 10.000 e 20.000 pode solicitar tres, e de 20.000 para arriba pode solicitar 4. É por concurrencia competitiva, o sea, depende dos proxectos, depende do que estén facendo, das necesidades que se estimen de persoal, pois axudicaránse ou non. Unha xornada onde tamén estivo presente o director técnico da Axencia de Residuos de Cataluña, quen aproveitou a súa visita para coñecer a experiencia de Pontevedra en canto a compostaxe comunitaria. Vamos a empezar la gestión en compostaje comunitario como estáis haciendo vosotros desde hace 3 años. Por tanto, para nosotros es una experiencia muy satisfactoria y vamos a aprovechar vuestra experiencia y conocimiento para poder replicar o adaptarla en algunas comarcas de Cataluña. Por tanto, esto es una mutua, es un win-win, ¿no? Es una mutua colaboración. Pola súa banda, o técnico municipal en Guipúzcoa, tamén presente esta mañá na Deputación, dixo que a clave da reciclaxe está na compostaxe. Nosotros empezamos con un nuevo sistema de recogida en el 2009 en Usurbil. Cambiamos de sistema de un sistema tradicional de contenedores a puerta y ya llevamos 10 años con una tasa de recogida selectiva superior al 80%. Eso no se consigue de la noche a la mañana, hay que trabajarlo, y coincido con Francesc también, y me alegro que Pontevedra también vaya en ese camino. El biorresiduo es la clave. Yo siempre digo que en cualquier vivienda, en cualquier domicilio, centro comercial, actividad industrial, donde el biorresiduo se gestiona bien, casi seguro el resto de las fracciones también se gestionarán de una forma correcta. O responsable técnico do Plan Revitaliza, Carlos Pérez, quixo insistir en que o foco de atención europeo en compostaxe comunitario está en Pontevedra nestes momentos, porque se está a traballar cun modus operandi, dixo, que a toda agora non existía en ningún outro país e, polo tanto, non está aínda normativizado. Por último, este técnico tamén animou a cidadanía a coñecer a compostaxe en directo, visitar os centros de compostaxe e comprobar e confirmar que non dan ningún tipo de problema.